Pero agora non poden perderse hoxe a nosa sección sobre animais con Xiana Albor. Van a alucinar, porque hoxe, Xiana, imos, se che parece, para o pantallón. Xiana hoxe vai a dar un paso máis alá, porque xa saben que lle gusta propoñernos retos a nosa compañeira, pero hoxe imos a facer unha especie de xogos olímpicos, non, Xiana? Efectivamente. Vale, moi ben. O xogo, para que se fa unha idea, é Xiana vai nos propor distintas categorías e imos a tratar de adiviñar quen é o animal gañador de cada unha desas categorías, quen é o mellor de todos. Así que, Xiana, cal sería a primeira? Veña, Rocío, imos comezar cunha das modalidades de atletismo máis recoñecidas, 100 metros lisos. 100 metros lisos. Exacto, vale. Tens que adiviñar que animal sería o noso campión olímpico nos 100 metros lisos. E douche tres opcións. Veña. Douche a pantera, Pantera. un animal en perigo de extinción dos máis fermosos que hai, o cabalo, moi cercano aos nosos galegos, e o guepardo. Ti cal crees que ten o récord animal en 100 metros lisos? En 100 metros lisos, quen é o Usain Bolt do mundo animal? Pois veña, a pantera. Pois non. No, vaya por Dios. Nesta ocasión perdiches, pero seguramente te aproximaches. Aquí temos ao guepardo, o absoluto campión. Falamos do mamífero terrestre máis rápido do mundo. Pode chegar a superar incluso a un Lamborghini Furacán. Pero que me dis? É que é unha burrada. Este animal é un pouquiño como a Lola Flores, que de Lola Flores dicía: non canta, non baila, non a perdas, tedes que vela. Pois o guepardo non caza en grupo, o guepardo non ruxe, é un dos únicos felinos grandes que non ten ruxido, non fai prácticamente, é pequeniño, pesa un avestruz, pesa 2 veces máis que o guepardo, pero é un total e absoluto experto en correr. Pode chegar de 0 a 100 metros en 3 segundos. 3 segundos? E que todo o que podas pensar e bárrete a cabeza. Increíble, increíble. Usain Bolt ten o récord en 9,5 segundos e xa é rapidísimo. O noso querido Adrián Ben, o noso deportista mediofondista galego de Viveiro, ten un récord europeo de 0 a 800 metros. O guepardo pasaría, pero vamos, mira que Adrián Ben é moi rápido. O segredo do guepardo, Rocío, quizáis estea na súa espiña dorsal. É increíblemente longa e increíblemente flexible. Entón pode dar zancadas de 7 metros. Aí estamos vendo esas imaxes, non, deses guepardos correndo increíble. Claro, non hai quen o gañe, non hai quen o gañe. Canto tempo poden estar sostendo esa velocidade? E aínda por riba son quen de aguantala durante unha boa cantidade de tempo, que iso tamén ten moito mérito. De novo, ese seu corpo áxil, pequeno, e moitísimo máis pequeno que un león, dalle tamén ese momento maratoniano. Ou sexa, ao final é un animal que podría gañar nos 100 metros lisos, pero tamén nunha maratón de longa distancia. Pois nada, xa temos o primeiro campión olímpico, o noso Usain Bolt. Imos ca segunda categoría, Xiana. Veña, vou chegar outra mítica olímpica, que é o salto de altura. Tamén isto xa se xogaba na Grecia antiga. Douche o canguro. Canguro, vale. Que salta bastante. O puma, tamén coñecido como mountain lion. E a rá. E a rá, buah, que difícil, A ver, que seguro que está xente na casa tamén. Veña, o canguro. Pois nesta ocasión tamén fallaches, aínda que o canguro... Que de verdad, calera. O canguro é moi bo, pulidor. Non, eso é que puliría, é moi bon, dá moi bons pulos. Aquí o noso gañador é o puma. Anda, o puma, É unha beleza de animal e estamos a falar que este gran felino témolo por toda América, en moitas culturas americanas do norte ao sul están contentos e teñen ao puma convivindo con eles. Estamos falando que, por exemplo, Saleta Fernández, que é de Monforte, como o noso querido redactor Sergio, Saleta Fernández ten un récord de 1,90, que é unha burrada. Pois o puma pode chegar a saltar 6 metros. 6 metros? Así que Javier Sotomayor, que foi o cubano, que aínda hoxe ten o récord mundial, que xa o conseguiu no ano 1993 e ninguén conseguiu superar a Javier Sotomayor por moitas millores zapatillas que usen, o puma pode saltar un edificio de 2 pisos. E que aínda ten máis mérito, porque se miramos nos vídeos que estamos a ver, o puma non precisa nin coller pulo, Rocío. Colócase sentadiño e paf, chega a pular 6
metros de altura, aí o temos, e que é unha barbaridade de animal. Por certo, que moitos dos lugares de que conviven co puma poden chegar a ter problemas. Aquí o tes, ese momento que salta esa valla metálica non colleu pulo ningún, e estamos a falar dunha valla metálica dun campo de golf que medía 5 metros de altura, así que non hai parada, non hai barreira que pare, non hai fe que o puma non poida impresionante esa imaxe do puma saltando a valla. É que ata en lonxitude, Rocío, tamén pode saltar moito, pode chegar a saltar 13 metros, paf! Así, é? É unha burrada. Como a nosa Ana Peleteiro, máis ou menos. Iso dice, gustaríame ver a Ana Peleteiro competindo contra un puma. Agarra, a ten toda. Que maravilla, que maravilla. Bueno, pois veña, imos con outra categoría. Que Veña, divertido vámonos isto. ir ao mar, Rocío. Veña, va. Ou a piscina. Vouche preguntar tamén outra das nosas categorías olímpicas máis seguidas no mundo, a natación. Cal pensas que é o animal máis rápido do mundo? Temos a Kenya branca, temos o elegante peixe vela ou o fermosísimo peixe espada. Buah, eu diríache a Kenya, non? A ver, non me río, que eu tamén aprendín facendo estes récords. Nesta ocasión tamén perdiches. Non pasa nada, non pasa nada. Bueno, o próximo día imos a apostar cartos, peixe vela, en serio? O próximo día apostamos cartos, porque veo que aquí teño un punto de gañador. O peixe vela, que curioso. Un dos animais máis rápidos, e non o máis rápido do océano. E ademais este animal é moi curioso, é coñecido como o peixe máis elegante dos nosos océanos. A verdade, que bonito, Sí que é bonito. É bonito. Ten esa peculiar vela que ás veces incluso a pon por riba da superficie e ten esa mandíbula superior tan prolongada. E tamén, entre os pescadores oceánicos, un dos peixes máis difíciles de pescar. Home, claro, se vai tan rápido, claro, me extraña, non? É que é rápido, ademais ten mal carácter e cando encolle o anzol tende a desengancharse, inda que rompa a mandíbula. Estamos a falar que un nadador, un pedazo nadador, que ten agora o récord de facer a piscina olímpica, 50 metros, pois pode facelo nos 20 e algo segundos. O peixe vela fai 50 metros comparativamente en 2 segundos. 2 segundos? 2 segundos. É que eu voame a cabeza. Pero é un suspiro. É que para isto tamén fai falta fe, para creer nestas barbaridades de récords do mundo animal. E ademais un animal, Rocío, moi importante para os ecosistemas mariños, porque ao igual que os atúns, ou igual que o marlín negro, é un depredador, un top depredador, aliméntase destes bancos de peixe, e velo cazar é unha verdadeira maravilla. Usa esa vela para espantar aos peixes e ilos xuntando para despois atacalos e comelos. Un dos nosos, de verdade, a ictiofauna mariña é moi descoñecida, temola que cuidar moitísimo. Estamos a falar que unha moto de auga, Rocío, unha moto de auga chega aos 100 km/h. O peixe vela tamén. Que pasada, impresionante. Isto é divertidísimo, pero temos que ir ca última categoría olímpica, así que moi atentos. Cale? Salto de trampolín. Salto de trampolín. Ouche poñer, imos variar un pouquiño de ecosistema e douche 3. De novo, opcións. Temos a anduriña, temos a águia real e un das miñas aves preferidas que a levo aquí, o falcón peregrino. Cal crees que é o máis rápido? Non quero fallar outra vez, pero... veña, non sei, anduriña. Vale, tiñamos apostado 5 euros por animal, 20 euros me debes, neste caso é o falcón peregrino. De verdad, A anduriña é moi rápida, Xa, pero non tanto como o falcón, non? Efectivamente, o do falcón peregrino é unha barbaridade. É o animal, aí o temos, caendo en picado. É o animal máis rápido do noso planeta e, por fin, este sí que o temos en Galicia. De feito, os traballadores da Televisión de Galicia en Coruña tiveron un niño de falcón peregrino na súa canela. Non sei se o niño, perdón, non era un niño, era un falcón peregrino que pousaba, pero o falcón tamén pode aniñar en predios moi altos. Estamos a falar que este animaliño pode chegar aos 320 km, o sea, faríanos un lifting maravilloso. Totalmente. 320 km/h en picado, eso sí. Non é en voo sostido. Cando ven unha presa e van... Exactamente. Hai moita xente que non é amiga das pombas. Pois se non che gustan as pombas, tes que amar ao falcón peregrino porque é un dos depredadores de pombas máis certeiro. Entón, cando ve unha presa, ele está voando ben alto, e cando ve a presa baixo é cando pica. E a presa non ten nada que facer, porque entre a velocidade e o impacto cando colle esa presa non tes volta atrás. Pensa, Rocío, que un helicóptero pode chegar aos 300 km/h picando. Pois o falcón peregrino superaría.
Buah, que pasada, Xiana. Acabamos de quedar pampos todos. Seguro que na casa tamén. Temos que facer outra edición de Olimpiadas Animais. Por favor, Xiana. encantaríame.